María, corre por la vía. O tren de María, corre por la vía. O tren de María, corre por la vía. O tren de María, corre por la vía. Que era máis bella. Pero acontece que un ano o vento non sopraba, non traía as nubes e os campos secaban. Así que as mulleres e os homes que ali en África teñen moito ritmo, sacaron os tambores e empezaron a tocar e a cantar para pedirlle ao vento que soprase e que trouxese a chuvia. E cantaban así. E os días de festa tocan o udo e sabedes o que fan? Cantan e contan a fazaña desa tartaruga que pasiño, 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 pasiño e se envolve a cabeza. Foi quen de levar a chuvia aos campos. E xa sabedes como cantan en África, que teñen moito ritmo, non? Veña, veña todo. Que quita cirandeira, miro pasalo todo. E como sabe ben que foi o que pasou, pode contalo en verso ou cunha canción. Sacou o caracol, os cornos o sol, tiña volvoreta, as ben abertas, levaba o rato, o queixo na maleta. Tantarantiña, o que non come non ten barriguiña. Tantarantón, o que non come non ten barrigón. Tantaranteira, o que non come non ten barrigueira. Tantarantín, o que non come non ten barriguín. Que escena entre os dous irmáns, e os carros seguía. E empezou a dicir, veña todos, empezou a dicir: Don Ramón, Don Ramón, tantarantón, os bebés non comen. Moi ben. Mariña, Mariña, tantarantiña, os bebés non comen. Dona Noria, Dona Noria, tantarantoria, os bebés non comen. Manuel, Manuel, tantarantel, os bebés non comen. Porque tantaranteta, algúns bebés comen papilla, outros biberón, pero outros, como da miña casa, claro, como da miña casa comen da é algo que usamos moi pouquiño cando estamos en grupo, mira, Oye, é o silencio, é un silencio magnífico, porque é o silencio que queda despois de escoitar un montón de contos, silencio que nos queda un bico moi grande.